Para os nacionalistas, unha vez controlados os contaxios, sería necesario a posta en marcha dunha serie de medidas destinadas a paliar as consecuencias sociais e económicas da crise. Por esta razón apuntan a que a administración local, por ser a máis próxima á veciñanza, debía ser das primeiras en tomar decisións. De aí que lle propoñan ao Concello que estableza todos os mecanismos que sexan necesarios para condonar ou compensar os impostos e as taxas municipais a todos aqueles colectivos que se viron máis afectados pola crise. Que o Concello de Ribeira estableza todos os mecanismos axeitados e posíveis dentro da súa administración para establecer a compensación ou a condonación das suministros de lixo, auga e saneamento a todos os colectivos que se viron afectados polo coronavirus. É dicir, sectores económicos, pero tamén familias que poden estar pasando mal por non ter traballo neste momento. Dende o BNG contemplan tamén un paquete de medidas destinado ao colectivo de persoas autónomas e que o Concello inste á Xunta de Galicia a establecer liñas directas de axuda para este colectivo. Instar á Xunta de Galiza a que estableza liñas de axudas directas que sexan compatibles tamén con outras para axudar a todos os autónomos e autónomas na súa vida, pois están tendo problemas para, como ben sabedes, están pechados ou tamén poden ver minguados os seus ingresos en máis da metade, non? Outra medida tamén dentro do paquete de medidas establecido para os autónomos é exención da cota durante un período de 3 meses. Entendemos que as persoas autónomas que non teñen os seus negocios abertos tampouco poden facer o pagamento da cota de autónomos. Tamén piden a reducción da tramitación burocrática das axudas e se crea un servizo de asesoramento municipal no que os colectivos afectados poidan recibir información sobre as liñas de axudas ás que poden optar.